Comunidade educativa, pero vamos ir ao realismo. CEIP de Culleredo, 30.000 habitantes, xa hai un orzamento até o ano 18. Os pais, a comunidade educativa e o pleno do Concello por unanimidade, incluído o Partido Popular, reclaman da Consellería que o proxecto fora declarado de urxencia para que, ao práctico, entrara en funcionamento no curso 17-18. Entonces, díganos aquí si este CEIP tan importante, con 450 alumnos, que daría solución, señor Fariña, a varios barracós, e daría solucións a aulas que están na vivenda do conserxe, que sería positivo, que o reclaman toda a comunidade educativa, dígalles desde aquí que están preocupados e escoitando os pais de que a Consellería vai facer posible que se comence no curso 17-18 neste CEIP de Culleredo. Porque son promesas feitas polo Partido Popular que nunca realizou e agora que ven con un novo superávit gustaríame saber que é o que van facer. É dicir, despois de 2 legislaturas de recortes nos investimentos públicos de educación, que se os comparamos, xa digo, co último do anterior goberno distinto do Partido Popular aló polo 2009, se facemos recorte comparando, estaríamos falando de 1.500 millóns de euros menos en educación. E agora véñenos a vender propaganda e publicidade con 20,8 millóns, seica dun superávit, despois de recortar 1.500.